Aquí están xa. Os tolos do volante máis afontos que competiron nunca nestas carreiras tolas. Loitan polo título de tolo do volante máis tolo do mundo. Xa se achegan á liña de saída. O primeiro é o bolidísimo Grand Prix conducido por Peter Perfecto. Rufus o Rufo herentes de cazo coa carraca tronzadora GT. O supertracto tanque ferro a fondo. Os espallabrasas medio metro coa súa pota bella blindada Royal. O xenial inventor Pat Turuleque co seu pluricarromato Spider. E aquí está a engañante Penélope Chusquín, a sofisticación do acelerador. O bugicoi móvil cos irmáns Pena, Pedregón e Seixiño. A fotingo gótico limusina co par de dous. E pegado ao seu rabo, Max o Roxo. Aí ven o Chispín a returbo con Lugar de Montes e Oso Cu de Medo. E atrás de todos eles está a máquina de mallar Sport con esas dúas bostezas que son Dick Rañas e o seu cómplice Paspán, que mesmo agora intentan algún truco sucio. E arrinca nunha saída tirante. Pero que pasou aquí? Este raio de Dick Rañas enganchounos ao poste, ainda que parece que el meteu a marcha que non. E alaban! Somos tolos do volante.